Cada verán son moitas as persoas que se queren achegar a Sanxenxo para gozar de toda a súa oferta. Unha maneira diferente de facelo é a través dos campamentos de verán. A vila súmase este ano ao programa de campamentos da Xunta de Galicia. A iniciativa sanxenxina xirará en torno ao cuidado do medio ambiente. Porque creemos que hoxe en día o voluntariado e a xuventude pois tamén necesita un impulso, e aquí en Sanxenxo pois vamos a dar, neste caso pois facendo un campo de voluntariado de do 6 ao 17 de agosto, con persoas, 15 persoas, tratarase de 15 persoas que virán aquí a Sanxenxo durante unha estancia de do día 6 de agosto ao 17 e a facer un pois, campo de voluntariado pois, de recollida de residuos no mar, faránse saídas en canoa, faránse varias actividades. No campamento de Sanxenxo haberá 15 prazas para mozos e mozas menores de 30 anos. As súas actividades basearánse en 2 piares. O primeiro deles céntrase no respeto ao medio ambiente e na ecoloxía. O traballo que imos a facer vai ser con drons, ir percorrendo a costa para ser capaces de avistar, se a climatoloxía e o vento sobre todo non o permite, para ser capaces de avistar zonas de complicado acceso que vamos a facilitar ese acceso con kayaks e con tabos de paddle surf para que os rapaces vayan e vayan recollendo a basura que nos vayamos encontrando dos mares. Como é un ecocampo, ou sea, o tema da ecoloxía vai a ter unha pegada importante. O outro dos piares é compartir a información e fomentar a ecoloxía e o cuidado do medio ambiente co resto de veraneantes. Ademais, estes campamentos tamén permiten crear vínculos entre rapaces e rapazas de diferentes zonas, especialmente este ano no que os campamentos volven a contar con prazas para a mocidade de outros países. Non é só dar un servizo e axudar a contorna na que se desenvolve o campo de voluntariado, senón tamén promover esa convivencia entre a mocidade de diferentes latitudes e que, pois, entre eles tamén aprendan non a cuidar o medio ambiente, a generar un respeto pola nosa contorna e, dende logo, a tecer novas amizades, que sempre é moi importante con este tipo de iniciativas. Ademais das actividades propias do campamento, como recoller refugallos das praias e do mar, os mozos e mozas do campamento tamén realizarán actividades de lecer e culturais como visitar os diferentes concellos, a Illa de Cortegada ou as adegas do Salnés, entre outras iniciativas.